flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. ¡Viva a liberdade! Willy, esperta, que temos moito doce que almorzar. Anda, érguete, palanquín. O que? Doce si que era o soño que estaba tendo cando me espertaches. Veña, Willy. Xa vou, non sei por que tens tanto apuro. Porque non quero facer cola na cafetería. A ver, vai a modo. Dis que non é bo andar ás carreiras antes de almorzar. Anda lixeiro, que aínda nos dá tempo a tomar o aire antes de ir á clase. Ah, pero que che pasa? Moito apuras co cedo que é? Non apuro eu, é que ti és máis lento que a Shelby. Si, ó. Mónica II, raíña da Colmea das Malvas, ven de visita á pradería. Estiven falando coa súa majestade e pareceunos ben prepararmos un espectáculo pro seu deleite. Oi, Willy, estabas atento. Pensamos en organizarlle un desfile e, aparte, quero que dous de vós fagades acrobacias no ceo. Pero as acrobacias son moi difíciles, non? Son, por iso precisamos dous voluntarios moi afoutos. Señorita, eu quero, e Willy tamén. Estupendo, Maia e Willy, que contenta me deixades. Na clase de hoxe imos Por que me levantache a man? Agora teño que participar á forza. E por iso xa levantei, o desfile vai ser estupendo. Moi fatigoso é o que vai ser. Que atravesadiño me es. Veña, imos anda flip. E para que? Non teremos que animar a nosa actuación cun chisquiño de música? Non. Xa sabía eu que me ias dicir que sí. Veña, Willy. Pobre de mí. ¡Qué maravilla! Vou vos compoñer unha cantiguiña logo. Daqui a 3 semanas seguro que vos teño. Oh, pero aquí a raíña da Colmea das Malvas chega hoxe en 3 días. Sí, pois daquela non me queda outra que traballar polas noites. Tampouco tens que romper moito a cabeza. Unha cantiga curta ben chega. Hola, Barry. Hola, Willy, como estás? Pois... E logo que che pasou? Pois que Maia estáme seguido enriba dicíndome o que teño que facer. Agora meteume a forza nun espectáculo de acrobacias que van a organizar para a raíña da Colmea das Malvas. E non me podo negar porque xa me presentou de voluntario coa señorita Cassandra. E todo isto porque non me escoita, menos mal que ti... O que? Que me dicías? Que menos mal que ti si que me escoitas. Home, claro, de que me falabas? Dicíache que Maia me anda obrigando seguido a facer cousas que non me gustan nin quero facer. Hoxe apuntoume nunha leria de espectáculo de acrobacias. Pois dille que non queres participar. Quen me dera, pero está tan contenta que non quero que leve unha desilusión. Xa, claro. Daquela dille que non podes participar. A que te refires? Éche moi fácil. Fai como a can que te mancaches. Dille que escordaches unha ala. Así ela non se desilusiona e quedades os dous contentos. E valerá de algo? Si, eu fixen así unha vez e funcionoume de maravilla. Es listo como un allo, Barry. Vouche facer caso. Non, espera. É que hai un problemiña. A ver, podo escribir unha letra sobre a beleza da pradería. Tamén unha homenaxe ao traballo das Maia, abellas. non queres ensaiar pro espectáculo? Non vou querer. Vin, pero este espectáculo gustará a raíña. Claro, como non lle vai gustar? E se nos mancamos, que facemos? Se temos cabeciña e andamos continuo, non nos vai pasar nada. Tócache a ti, veña.
escordácheste? Creo que non, pero penso que escordei unha ala. Oi! Tranquilo, e serás capaz de camiñar? Son? Paréceme que sí. Pois veña, que temos que ir á enfermería da Colmea. Ai! Ai, mira que estou pon ás veces. Au! Doeche se che toco por aquí. Au! É por aquí? Au! Pois sí, escordaches unha ala. Tes que descansar polo menos unha semana. Oh, coitadiño, Willy, mala hora te metín no espectáculo. A culpa foi miña. Non tal. Pois nada, verás como logo te recuperas. Eu agora vou xantar. Que boa idea, vou contigo. Pero para onde vas, neniño? Non me podes marchar. É que o xantar... Diso nada, tes que quedar na enfermería. Xa che traerei un caldiño de estrugas. Deica. Vaya. Maia. Espera, Maia. Non queres un caldiño de estrugas? Ai, carai. Bos días, Willy. Traio cho caldiño de estrugas, que aproveite. Hola, Willy. Hola. Sabe lo que é? Encontreiche sustituta para o espectáculo. É segurísimo que o vai bordar. Hannah. Que ben. Hoxe imos ensaiar todos coa señorita Cassandra e despois imos ir xantar á pradería. Que ben, non? Xantar á pradería? Pois eu tamén vou. Non, ti non. Tens que quedar na cama para te recuperar axiña. Veña, ata logo. E tiven que ir por poleo tamén. Que che parece? O mundo está duro. Tedes que bailar todos ao compás, nenos. Pois saíuche... Oh! Saíume mal. Non, pero repasa a caída en picado. Xa veño agora. Ai, estou como quero. Carai. Mentíchesme. A ver, eu non quería, pero... Non, caso Willy, é que- está calado, que case prefiro non sabelo. Non me fales máis. Maia! Ai. Esperta, Barry. E logo non me poderías dar un anaco da túa boliña? Non son ben, eu son Willy. Que pasou? Quero che facer unha preguntiña. Cando fixeches que escordaras unha ala, pilláronte? Pois sí. Como? Pero dixéchesme que che fora de maravilla. Sí, ao primeiro, pero despois revirouse a cousa. Por pouco non perdo todos os meus amigos. Tivenlles que pedir desculpas. Por iso non volvín contar mentiras nunca máis. Como? Pero por que non me avisaches? Porque non me deu tempo a dicircho. Ei, Barry. Que boa pinta. Pasou algo, Maia? Sí, é que resulta que o Willy mentiume, non se mancara na ala. Fixo como a quen que sí para non participar no espectáculo. De veras, eu pensei que tiña moita gana de participar. Pois non. A verdade é que el non quería. Fun eu a que o obrigou a participar pola forza. E agora penso que fixen mal. Ah.
Maia, pídoche desculpas. Non quería que te enfadaras, pero é que... É que sempre te estou obrigando a facer cousas que ti non queres facer e iso está mal. Pois, si é certo. Son eu a que se ten que desculpar, Willy. Amigos. Amigos. Ata mañá logo. Ui. Hola, Willy, xa estás mellor? Estou de maravilla, grazas ao caldiño de estrugas e a outra cousa. Alégrome, vai por o teu sitio, anda. Señorita Cassandra, agora que xa estou mellor, podo participar no espectáculo con Maia e máis con Hannah? Por min podes, pero mellor pregúntalles a elas. Pode, pode. Que espectáculo! Para teres unha ala malva, vas que dá xenio.